católica, como vedes, os padres da Iglesia, falando con todo o que dedica o patrimonio da institución. Imos ver agora un clásico, un poema moi espallado, que é o da Xusticia pola man. Bueno, a Xusticia pola man está falando unha muller que ven de cometer un asesinato. Pero un asesinato na persoa de alguén que destruiu a súa familia, que arruinou aos seus seres máis queridos e mesmo a morte por fame dos seus fillos. Lóxicamente, unha persoa que fai isto está emitindo este monólogo desde a cadea e esperando a pena capital. Se tedes conta ese contexto, mas entón o código era así, era a lei do talión, que a pena de morte estaba autorizada e moitos asesinatos levaban consigo a pena capital. Bueno, esta señora vai facer este discurso nesa situación. Entón, xa vos resultará moito máis transparente de que vai, non? Luís. Aqués que ten fama de honrados na vila roubaronme tanta brancura que eu tiña, botaronme estrume nas ganas dun día, a roupa de cote puñeron mentiras, nin pedra deixaron en onde eu vivira. Sin lar, sin abrigo, morei nas curtiñas, ao raso cas legres dormín nas campías. Meus fillos, meus anxos que tanto eu quería, morreron ca fame que tiñan. Quedei deshonrada, mucharonme a vida, fixeronme un leito de toxos e silvas. En tantos raposos de sangue maldita, tranquilos, nun leito de rosas dormían. Salvádeme, oh, suíces, berrei. Tolería, de min se gozaron, vendeume a xustiza. Bon Dios, axudaime, berrei, berrei linda. Tan alto que estaba, bon Dios non me oíra. Entonces, cal loba doente ou ferida, dun salto con rabia pillei a fouciña. Rondei paseniño, nas ervas se metían, e a lúa escondíase, e a cera dormía cos seus compañeiros en cama mullida. E as mans estendidas, dun golpe, dun soio, deixeinos sin vida. E ao lado, contenta, sentei tranquila, esperando pola alba do día. Estonces cumpreuse a xusticia, eu neles, e as leixes na man que os pedira.